Hola. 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 Isto parece un piso en aluguer. Ah, que non ten cartel. Hola, que tal? Bos días, señor Barreiro, señor Castiñeira. Isto é unha botella de whisky, non? Pero de que whisky? 100 Pipers, non? Pipers é Piper en inglés, e Piper que é? Papel, non? Gaiteiro. Resulta que por mor da crise, o señor Feijóo decidiu facer unha cerimonia máis austera. Entón dixo, nin gaiteiros, nin nada. Entón nos traemos, para que polo menos a ceremonia quede aquelada, 100 gaiteiros, aínda que sexa nunha botella. Eu creo que é unha decisión moi acertada do señor Feijóo, do noso presidente, de simplificar. Creo que Feijóo é máis de, non sei, de acordeón ou dos gaiteiros, non, creo que non. Non sei se afogar as penas. Hai un dito galego que utilizamos os do rural que cando unha cousa non é apropiada para o momento adecuado, decimos non está a ferraia para gaitas. Eu creo que era mellor variar de instrumento e traer unha pandereta despois do discurso que fixo hoxe. E dámosle tralalala, tralalala. Colleches de gusto, a botella? Sí, todo para aquí. Esta imaxe no Parlamento é un pouco, non? Algo sospeitosa. Temos aí outra deputada socialista, a Beatriz Estallo, que claro, está mirado como con curiosidade. Ven, Beatriz, ven. Que crees que fago cunha botella de whisky aquí no Parlamento? Bueno, supoño que empezar a bébeda despois do discurso de Feijóo, creo eu. Hoxe dicía moi ben o presidente, é hora de que o Parlamento se faga eco tamén do que inquieta e preocupa na sociedade. Tuvimos un discurso plano onde non se anunciou realmente nada importante. E apelou a que o Parlamento sexa o fel reflejo do que está pasando na sociedade e nós estamos condenados a entendernos aquí e darlle salida a esas propostas que a ciudadanía está demandando de nós. E onde Feijóo, pois realmente, o único que nos dixo que vai a seguir facendo máis do mesmo e que el non ten responsabilidades en nada do que pasa en Galiza. Piper en galego que é? Non sei. O sabes? Ese inglés dos deputados, a ver. Ese inglés é que non me apuntei a terceira lingua de Feijóo. Eu me quedei co decreto do galego este que imos cumprir. Nos traémoslle 100 gaiteiros nunha botella de whisky. Pois tese aquí un gaiteiro, porque eu son sobrinho neto do mellor gaiteiro que deu Galicia, que foi Faustino Santalices, o sea que, polo tanto, esa faceta ten a cuberta. Tampouco lle gustarán os gaiteiros galegos, igual os prefere escoceses, igual este lle gusta máis, regalársela, que seguro que... Feijóo non quere facer a toma de posesión ao aire libre porque quere evitar protestas dos colectivos das preferentes, dos gandeiros, e prefire facelo pechado e con policías fora. Non nos creemos a súa mentira de que pola austeridade. Pero vas tocar a gaita? Home, eso sí que xa vai ser un pouco máis complejo, entre outras cousas porque teño pouco afinado. Mas xa sabedes que hai un xente que di que asumir as gaitas foráneas e non a propia galega, como fai a Deputación de Ourense, que non é o apropiado. Ajá. Moito sabes, Carmen? Bueno, non... Moito aprendo cando veño ao Parlamento, de verdad. Si vos deixo a botella, daredes de entregado a Feijóo. É para entregarlle, é para que teña 100 gaiteiros na súa ceremonia. Posiblemente ya podes entregar tú. Tú crees? Presidente do máis asequible sin problema ninguno, seguro. E se non dá llaveiras, co mellor dá máis cumplida a resposta da mesma. Supoño que se o whisky de marca, o presidente non vai facerlle ascos. Eu doulle encantado, pero o único problema, sabes que é? Feijóo non bebe. Entón, que facemos con ela? Pero guarda, e ao mellor noutra ocasión teremos a oportunidade ao mellor de celebrar non outra cousa. Xa que non lle poidemos dar os 100 gaiteiros, o presidente da Xunta imos dar boa conta deles aquí, neste banco.